Bueno, imos empezar, ainda que poda faltar alguén. En primeiro lugar, agradecervos a vosa asistencia tamén e comentarvos que no ciclo sobre a docencia universitaria que estamos desenvolvendo, hoxe está aquí o profesor Miguel Ángel Zabalza, que é catedrático de Didáctica e Organización Escolar na Universidade de Santiago, nunha conferencia centrada no que son as competencias docentes do profesorado. Un pouco seguindo tamén a nosa tónica habitual, temos asociada á conferencia unha publicación que supoño que xa teredes do propio autor, con traballos do autor da conferencia e outros, non? Porque evidentemente a publicación, a idea que temos nós de que a publicación é algo paralelo á conferencia, non é só a conferencia, senón algo paralelo, son dúas actividades complementarias, unha cousa é asistir á conferencia e outra cousa é a publicación, dúas cuestións, xa digo, relacionadas e complementarias, pero que non son exactamente o mesmo. Comentarvos que Miguel Ángel Zabalza pois ten unha amplia trayectoria no campo pedagóxico, non só no ámbito, digamos, da investigación, sino tamén no que son as publicacións tipo libros. Hai diversos libros, basicamente, se mal non recordo, en Arcea, non? A gran maioría deles. Por mencionar algún, hai un libro que ten sido referencia, Diseño e Desarrollo Curricular, con moitas edicións, e un libro de referencia dentro do ámbito educativo. De un tempo a esta parte, xa de fai de un tempo a esta parte, tamén a súa, digamos, especialización no que é a docencia universitaria, non? E a reflexión, a investigación sobre a docencia universitaria desde o ámbito educativo. Eu concretamente quixera resaltar un pouco o seu papel como motor, editor, non sei qual é o termo, dunha colección que hai en Arcea sobre docencia universitaria, que xa ten un número importante de publicacións, que vos recomendo, que prácticamente, non sei se hai unha máis colección, tamén está outra en Otaedro, pero bueno, é unha das primeiras e das que ten tido máis producción, aunque non me gusta moito esa palabra, no ámbito, xa digo, da docencia universitaria, un pouco o seu papel de motor, con algúns títulos publicados por el mismo, publicados por outros autores, no que é este ámbito da docencia universitaria. Bueno, concretamente tamén ten un libro sobre o tema das competencias docentes dos profesores na universidade. É un tema que evidentemente hoxe está en candelero, un tema que agora de alguma maneira nos implica, non? E nos afecta, porque así ven dado tamén desde o ámbito institucional, non? E nada máis, un pouco agradecerlle a súa presencia, agradecer tamén a vosa presencia, e cuando queiras. Moi ben. Bueno, pois bos días a todos e todas. En primeiro lugar, teño que agradecer aos amigos da Universidade de Vigo que me invitaran. Ás veces un está tan cerca e tan lonxe das casas de al lado, non? E para falar dun tema, bueno, que xa veredes un tema de certa relevancia neste momento, non? Porque máis cedo que tarde van exixir a todos os profesores da universidade que teñan unha acreditación en docencia universitaria, non? Tamén en España, isto xa está acontecendo en outros países, pero tamén entre nós xa é unha cousa da que se comeza a falar, non? Primeiro, indirectamente, con esta historia da avaliación da docencia e progresivamente cada vez máis como unha exixencia, polo menos para os que queiran ter a acreditación nas novas, diríamos, figuras de profesorado universitario, non?
Bueno, eu xa sei que ninguén é bo profeta na súa terra e seguramente tampouco nos alrededores, así que tomade isto en plan, diríamos, relativizado, non? Nas cosas que poida decir. O que eu quería falar ten que ver con tres cousas vinculadas á figura dos profesores, non? A evolución que tivo a propia figura e a función docente e por onde van hoxe en día os criterios para analizar as características que debería ter un bon docente, unha boa docente universitaria, non? E como efectivamente isto non se consigue por unha intervención do Espírito Santo, hai que buscar estrategias de formación, estrategias de vinculación institucional a programas de formación docente para as universidades. En realidade, claro, non sei como levades en Vigo todo o tema este do espacio europeo de educación superior, se ides moi avanzados, lentos, estades moi motivados, e isto é unha pesadella, un pesadelo para alguén, se isto, non sei. A cousa é que efectivamente onte pasáronnos no departamento a instrucción da Universidade de Santiago do programa Docentia, de como os departamentos terían que participar na avaliación da docencia, non? E había algúns profesores que dixeron, a primeira pregunta que fixeron foi: e isto é obrigatorio? Porque se non é obrigatorio deixamos para máis adiante hasta que veña co carimbo de obrigatorio, non? Non querían para nada entrar a ter que analizar as cousas que están facendo, os temas que están desenvolvendo, etc. É dicir que non é un tema fácil neste momento porque xa pasou moito tempo e moita xente que estaba animada empeza a estar desanimada, en fin, un pouco de desastre. Bueno, vamos a comenzar de todos os xeitos para non alongarnos moito nesta historia. Eu lembro nunha conferencia que estive dando en Pamplona hai un tempo, así, cando iba nun momento parecido a este da conferencia, alguén levantou a man alá detrás e me dixo: mire, antes de que vostede siga, podería facerlle unha pregunta. Presentouse en miso: é que eu son enxeñeiro e di, eu teño que ter claro cal é o problema, porque eu xa sei que vostede vai comezar a decir cousas que deberíamos facer, pero claro, se non sabemos o problema, non saberemos se as cousas que vostede propoñe teñen sentido, se van a mellorar o problema, se o van a problematizar aínda máis, ou se son cousas que non teñen nada que ver co problema. É dicir, cal é realmente o problema que se quere afrontar con toda esta historia do espacio europeo de educación superior? E parece unha pregunta magnífica, dende logo, para comenzar. É moi difícil de contestar, porque na verdade, ás veces xa ve que as cousas que se están dicindo, as iniciativas que se están tomando van en direccións tan contrarias, e basta que cambie un equipo incluso dentro do mesmo partido político para que as orientacións sean distintas, o que quere decir que non temos excesivamente claro cal é o problema, non? Aquí habería que decir un pouco a mesma cousa, é dicir, se nós comezamos a falar dunha nova figura do profesor, cal é o problema? O problema é que os profesores actuais estamos funcionando mal? O problema é que cambiáronnos a coreografía e, por tanto, temos que actuar de un xeito diverso? Cal é o problema realmente que está acontecendo na universidade para que agora se insista tanto en que o estilo da docencia ten que ser distinto e que entramos, por decirlo de algún xeito, nunha nova época? E por iso eu tamén quero comenzar con unha pregunta, non? Bueno, aquí xa vexo que hai xente tamén maiorciña, moitos sodes xóvenes e, por tanto, non tedes moita perspectiva, pero os que levamos máis tempo na universidade, tedes a impresión de que cambiaron moitas cousas dende que nos comezamos ata agora? Que as cousas que pide a universidade, que
os elementos que están, non sei os elementos, que as circunstancias que se están dando na universidade son parecidas ou non son parecidas ás que, non sei, dábanse nos anos 70, nos anos 80, etc. Porque algúns preguntan se os problemas xa eran de entón, por que as respostas veñen agora, non? E veñen con tanta presa, ademais. Se os problemas, se entón se estaba funcionando ben, por que esta presión para o cambio, non? E non sei que pensaredes vos, pero na miña impresión, eu levo na universidade 30 e pico anos, de profesor, claro, máis os de estudiante, pero nunca como agora houve unha movida na universidade que tiña que ver con modificacións, diríamos, na docencia, non? Aí, non sei, como un ano, unha cousa así, dentro dos cursos que dá o ICE da Universidade de Santiago, convocamos un que daría eu sobre as guías docentes. Eu lle dicía ao vicerrector, mira, que un profesor da casa dé un curso sobre guías docentes non vai vir ni o tato. Ao final vamos estar ti máis eu, ti presentándome e eu dando a conferencia, dando o curso. Ben, pois, alá foi o curso e apareceron 130 profesores da universidade, 130 profesores. En lugar de dar un curso, tiven que dar 11 cursos sobre guías docentes na Universidade de Santiago. Acabé de guías hasta o moño, claro. E a cousa está en que, cando estivemos facendo o curso, eu lles preguntaba, e vos por que estades aquí? Por que vindes a facer esta historia das guías? E algúns non tiñan moi claro, outros decían, non, que se non as facemos obligaránnos a facelas e total, mellor é adiantarse un pouco, non? Outros sí que estaban encantados de poder iniciar o traballo, pero quero decir, non están moi claras as razóns, pero colouse dentro da universidade unha certa impresión de que as cousas están cambiando, ou que van a cambiar, ou que nos van a forzar a cambiar, ou que algo aquí se está movendo, non? E ninguén quere, claro, quedar así fora da movida, non? E, por tanto, sexa o que sexa o Espacio Europeo de Educación Superior, a verdade é que en España está provocando reaccións moi interesantes, moi interesantes. Eu estou levando agora adiante, teño un proxecto de I+D con outras 5 universidades sobre boas prácticas docentes na universidade. E estamos encontrando cousas magníficas, é dicir, que hai profesores que están traballando moitísimo e están facendo cousas realmente salientables. E claro, nos congresos que aparecen últimamente sobre docencia universitaria, no último que hubo en Barcelona, presentáronse en torno a 700 comunicacións de profesores de distintas universidades que querían presentar a súa experiencia de innovación que estaban levando a cabo. Hubo que, claro, que pechar a recollida de comunicacións nas 100 e pico porque non daban tempo a máis, pero isto xa indica un pouco que efectivamente hai moito, non sei decir si entusiasmo, pero si polo menos, xa digo, que se están movendo un pouco as pedras dun edificio que estaba tan ríxido como era o edificio da universidade en termos xerais, non? Bueno, e para entrar no tema, que aconteceu na universidade, polo menos do meu punto de vista, que obliga, cal é o problema realmente, non? Que obliga a que os profesores e as profesoras teñamos que modificar un pouco o noso enfoque de facer docencia, non? E eu creo que produceronse cambios moi importantes en 3 ámbitos fundamentais. No propio ámbito do escenario institucional da universidade, houbo cambios na natureza do coñecemento que a universidade está destiñada, diríamos, a transmitir, a transformar, e tamén, como derivación de ambos, cambios na función a desenvolver polo profesorado. Que cambios no escenario institucional? Chamemos escenario institucional a universidade, non? A universidade. A primeira grande fonte de cambios son os propios alumnos.
os propios estudiantes, non? Que algúns presentan neste momento como o grande problema que ten a universidade, non? Eu sempre conto que eu formaba parte agora xa non está funcionando tanto, da Comisión de Calidade da miña universidade. Entón, a primeira conclusión que sacamos na Comisión de Calidade da Universidade de Santiago era que o principal problema que tiña a Universidade de Santiago eran os alumnos que viñan á Universidade de Santiago. Claro, si comezamos así, xa triste gracia para o traballo que temos que facer, non? Pero esa impresión está metida na cabeza de moita xente, non? De que o gran problema que temos hoxe en día son os nosos estudiantes, non? Primeiro pola masificación, e iso que a masificación agora está complementada por la carencia de estudiantes, é dicir, nos estamos perdendo un 10%, menos mal que este ano xa as cousas comenzaron a estabilizarse, pero estábamos perdendo unha cantidad de alumnado enorme, non? Claro, cuanto máis masificado sexa o número de estudantes, porque os grupos son moi grandes, etc., a heteroxeneidade vai ser maior, non? E esa idea de que os estudantes cada vez son peores, que está como un cáncer que temos na cabeza, pode acabar convertíndose efectivamente nunha profecía que se autocumple, non? É dicir, que esa sensación de que os nosos estudiantes son moito peores en dúbida do que éramos nós, non? E supoño que moitos de vos pensades eso. Hai un profesor en Zaragoza, que é un profesor emérito, que dá cursos a profesores, non? Ele é profesor de matemáticas. Eso é dar cursos a profesores de matemáticas das distintas facultades, non? Sobre todo as novelis. Entón, a primeira cousa que pasa sempre nos seus cursos é que os profesores que están ali recibindo o curso queixanse amargamente do baixísimo nivel que teñen os alumnos en matemáticas na actualidade. E entón, el deixaos falar durante un certo tempo así, facendo unha catarse do grupo, e despois lles di: mirade, podemos facer unha cousiña, se vos parece. Paramos o curso 10 minutos e eu vou ao meu despacho a traer os exámenes que vos fixechedes cando entrachedes na universidade. Porque, claro, cando vos entrachedes na universidade eu era profesor aquí de matemáticas e tamén me queixaba amargamente do baixo nivel que traíades. Pero se queredes vou buscar os vosos exames para que os comparedes cos exames dos alumnos que tedes agora. Claro, aí todo o mundo xa fica un pouco, diríamos, a defensiva, non? E xa poucas veces tivo que ir a facer ou a cumplir ese tipo de risco. E efectivamente, o que sí temos que pensar dos nosos estudantes é que son distintos ao que nós somos e ao que nós éramos cando entramos na universidade, que son distintos. E seguramente de algunhas cousas que para nós son importantes saben menos do que sabíamos nós, pero tampouco é problema deles. Quero dicir, nós fixemos unha secundaria como os menús da cociña moderna, menús largos e estreitos, quero decir, teñen moitas cousas que aprender, pero aprenden pouco de cada cousa, porque efectivamente o tempo é o mesmo e ao final, se metes moitas materias, non vas poder profundizar en ninguna delas. E seguramente en materias básicas nas que nos viñamos mellor preparados que eles, como a lingua, como matemáticas, como algún tipo de materias destas clásicas, efectivamente aí o seu nivel ten que ser necesariamente menor, porque non tiveron tempo para chegar a onde nos chegamos. Pero efectivamente saben moitísimo máis que sabíamos nós de informática, saben moito máis que sabíamos nós de linguas estranxeiras, saben moito máis que sabíamos nós de outra serie de cousas, non? É dicir, a cuestión está non tanto en pensar que teñen determinado tipo de carencias. A cuestión é pensar que eso os convirte en tontos ou en burros. Que esta é a impresión seguinte, é dicir, saben moito menos e ademais é que son moito menos intelixentes, que é obvio, non? Para moitos. É obvio para moitos. E claro, aí sí que un comeza xa a impedirse a sí mesmo facer expectativas interesantes con respecto aos estudantes. E, por tanto, a ir acondicionando o seu propio manexo das clases e das cousas, en definitiva, a estar incómodo como profesor
Eu sempre lles digo aos meus colegas, mira, vos non tedes os alumnos que gostaríades ter. Eles seguramente tampouco teñen os profesores que lles gustaría. Así que temos 4 anos ou 5 para soportarnos mutuamente, é dicir, para levarnos o mellor posible e para ver que o que podemos facer sen amargarnos moito a vida, porque isto é un pouco o traballo que nos teremos que facer, non? E sobre todo o que si habería que facer é recuperar as fortalezas novas que teñen os nosos estudiantes, non? E sacarlles o máximo partido. Agora, en Estados Unidos estáse a traballar moito sobre o que eles chaman os procesos de recepción por parte, diríamos, dos estudiantes, non? E como foron modificándose os receptores que nos temos para recibir os estímulos e os inputs externos. No noso caso, os que funcionaban millor eran aqueles que decir, nos estábamos moi preparados para recibir inputs verbais, e que a xente falara e que, efectivamente, e como moito tamén escritos. É dicir, somos moito da xeneración Gutenberg, da imprenta e do que nos poderían falar, non? Pero os nosos estudantes, é dicir, os canais de entrada nosos privilexiados son o oído ou a vista para a lectura e o oído para tal. Pero os nosos estudantes, efectivamente, non veñen tan preparados neurolóxicamente para estar recibindo inputs constantes e exclusivos por esas vías. Eles teñen unha maior desenvolvida, unha maior capacidade icónica, por exemplo, para ler imaxes, para traballar sobre imaxes, e moito máis práctica, para manexarse con elementos que implican manexos prácticos, non? Na medida que nas clases universitarias os canais habituais de traballo sexan únicamente os verbais, para eles é un auténtico sacrificio, e así todos son mártires da causa, porque están 5, 6, 7 horas escoitando como loucos cousas que ás veces nin lles van nin lles veñen. E as persoas que se queixan de que están pouco atentos, pouco motivados, etc., a mí gústame recordarlles cando a conferencia leva en torno a 1 hora, como nós mesmos como profesores comenzamos a estar aburridísimos. Comenzamos a mover o cu, a mover o corpo, a non saber como sentarnos, a non saber en que estar pensando, porque 1 hora de un canal auditivo, e somos especialistas no canal auditivo, xa é pesado para todos nós, non? Figuradevos as 7 horas, as 8 horas que algunhas veces os nosos estudantes teñen que estar aguantando que ven un, solta o seu rollo e marcha, chega o seguinte, solta o seu rollo e marcha, chega o seguinte, solta o seu rollo e marcha. Isto é terrible. Eu non quero ni pensarme na metade do esforzo que teñen que facer eles para controlar con esa enerxía ese tipo de cousa, non? É por iso que hai que buscar outro tipo de canais e de traballos que se teñan que facer e outro tipo de inputs que eles poidan recoller, non? De aí a importancia de traballar por outras vías tamén cos estudantes e todo isto que agora comeza a falarse das competencias e de todo este tipo de cuestións, non? Ben, primeiro punto, os alumnos son distintos e isto está realmente problematizando moito o traballo que se está a facer, polo menos en España. Están o tema das TICs e o tema das novas tecnoloxías, que para vos, pois, como para nós, é un problema importantísimo no que os nosos estudantes seguramente están moito mellor preparados que moitos de nós para traballar, non? E a través das tecnoloxías están aparecendo novos métodos de apropiación e de xestión do coñecemento, non? Que seguramente están abrindo capacidades distintas dos estudantes, non? Algúns asómbranse, por exemplo. Dende que comezamos a introducir as titorías virtuais, como alternativa ás titorías tradicionais, moitos profesores contan que cando eles estaban no seu despacho esperando que chegaran os alumnos a facer consultas, non viña nin Dios, quero decir, únicamente ao final do curso, cando chegan os exámenes, aparecía algún. Agora que están nas titorías virtuais, están recibindo entre 80 e 100 mensaxes semanais con consultas dos seus estudantes. É dicir, persoas que antes non se atrevían a ir ao despacho do profesor ou da profesora a decirlle non entendo tal cousa, non sei que, non teñen ninguna dificultade en poñer nun correo electrónico
esa mesma dificultade, que é unha dificultade moi individual, unha dificultade sobre unha cuestión moi concreta que transmiten ao seu profesor por unha vía que non era a vía que nos pensábamos que era, diríamos, a vía adecuada, e os instrumentos que tiñamos postos ao seu servizo non recollían este tipo de cousas, non? E pasa a mesma cousa cando un colga certos materiais ou introduce certas actividades, os alumnos comezan a meterse dentro da dinámica do que implica ese traballo sobre novas tecnoloxías, non? Novas tecnoloxías que aínda están utilizadas na peor parte do que teñen as novas tecnoloxías, porque as novas tecnoloxías o que deberían primar é o establecemento de redes de aprendizaxe. E neso aínda non estamos metidos. É dicir, o día que poñamos os nosos estudantes a traballar con estudantes de calquera outro país e a traballar e a facer traballos colectivos con suxeitos que están en calquera parte do mundo, ese día seguramente cando a nosa aprendizaxe comezará a ter un sentido distinto dende o punto de vista das novas tecnoloxías, non tanto para colgar materiais que tamén poderíamos deixar na fotocopiadora, é dicir, esa é a función máis pobre que poden desenvolver, non? Pero así de todo xa está cambiando de algún xeito o modelo de traballo que nós temos que ter nese sentido, non? Un terceiro aspecto do cambio importante no escenario institucional é esa forte presión profesionalizadora. Agora, no espacio europeo, falase moito da empleabilidade, non? E do criterio que temos que ter con respecto á empleabilidade, a búsqueda de empleabilidade e a racionalización deste tipo de obxectivos, o que implica axustar de algún xeito os programas que estamos desenvolvendo ás necesidades tamén do mundo profesional e do mundo laboral. Non é que teña que ser un criterio único, porque xunto á idea da profesionalidade, como veredes, estás insistindo moitísimo na idea da formación. É dicir, non é crear profesionales axeitados para as necesidades do mercado, é crear profesionais que realmente, diríamos, teñan todas as características que a universidade é capaz de imprimir neles, non? E que se note a través das competencias de todo tipo que van desenvolvendo que a universidade non só é un centro de profesionalización, é un centro sobre todo de formación, non? Supoño que coñecedes o Imperial College de Londres, por exemplo, que é unha das escolas de enxeñería máis importantes do mundo, tamén de medicina. O departamento que máis creceu nestes últimos años no Imperial College de Londres, na escola de enxeñería, foi un departamento de humanidades. É dicir, formar enxeñeiros para eles significa que teñen que formarse tamén nas humanidades, que non simplemente saber facer cálculos e saber facer, diríamos, aplicacións, senón que teñen que ter unha formación que implique tamén o seu propio desenvolvemento persoal e a súa capacidade de ler o mundo de un xeito distinto, non? E finalmente toda esta historia da calidade que decía ao comezo que diríamos nós non estábamos moi afeitos a temas de calidade, ao compromiso da calidade, e agora comeza diríamos a incorporarse como un criterio de preocupación e diríamos de presión importante dentro do que os profesores individualmente podemos facer e as institucións poden levar a cabo, non? A universidade clásica nosa era unha universidade moi centrada no traballo individual dos profesores. Din dos profesores que a nosa característica é que facemos unha lone task, unha tarefa solitaria, non? Pero claro, a característica destas tarefas solitarias é que non pode haber un proxecto. A característica de un proxecto é que as persoas non desenvolven un proxecto a título individual. O proxecto é un proxecto sempre institucional, non? E isto é o que nos estaba a faltar a nós, quero dicir, e por tanto o compromiso institucional pola calidade que ten que comenzar pola propia universidade como institución terá que transmitirse despois como demanda ás institucións intermedias, ás facultades e escolas e por parte destas aos departamentos, non? Non sei como estades levando, saberá o vicerrector, o tema da docencia
do programa Docentia na Universidade de Vigo, eu que son avaliador deses programas, as universidades que me tocaron avaliar efectivamente están metidas nun berenxenal importantísimo, quero decir, non ten nada a ver isto ca historia aquela de que cada un fai na súa clase o que lle dá a gana, non? Porque ao final ti formas parte dun proxecto e non podes ir de francotirador ou ir de freelancer para facer o que che venga en gana. Ao final é un proxecto institucional que se vai desenvolver e que de algún xeito isto implica un certo tipo de comportamentos e de accións, non? E esta calidade vai unida a esta outra historia da visibilidade, non? Que tamén é outra cousa que rompe un pouco o escenario que estábamos acostumados, non? Eu lembro na Universidade de Santiago as primeiras aulas nas que eu estaba dando clase eran unas portas que tiñan un cristaliño que permitía ver dende fora o que acontecía dentro da clase, non? E como estaba a aula estaba nun pasillo, moitas veces a xente que pasaba polo pasillo botaba unha ollada a ver que pasaba dentro da clase, non? Isto poñía tan nerviosos aos profesores, tan nerviosos que fixeron unha protesta ante o decanato e mandaron tapar o cristal. E ao final puxeron un cartón por dentro do cristal porque o que non querían era que a xente dende fora poidera ver o que un estaba facendo dentro, non? É dicir, a opacidade como un sistema que daba seguridade a moitos profesores, non? A cousa está que agora, claro, a idea é a máxima visibilidade de todo, non? E aí comezan as cousas a cambiar. Unha das cousas que melloraron moitísimo nos últimos anos foron os programas dos profesores, non? E por que melloraron os programas dos profesores? Porque antes, claro, un profesor tiña o seu programa, marchaba a súa clase, repartía o programa entre os estudantes, eles non ian a ler o programa, é dicir, ninguén se enteraba do programa que tiñas na asignatura, non? Ah, carallo, pero agora teñen que estar na internet. Teñen que estar colgados en internet. E pode vir un tipo de Hungría a ver que programa estamos facendo e vai dicir, vaya mierda de programa que ten este profesor desta universidade, coa bibliografía dos anos 70, con temas que non tocan unha materia tan importante como esta, e isto, para un profesor ou unha profesora universitaria é terrible. Quero decir, esta historia de que poidan facer, diríamos, sangre no meu narcisismo, isto é importante para nós, non? E esa visibilidade é realmente un estímulo máis a que efectivamente as cousas vayan tomando outro tipo de cariz e outro tipo de características. Ben, cambios no escenario institucional, é dicir, cambios que poden afectar ao que nós estamos desenvolvendo e, por tanto, a novas, como decir, a novas ideas, novas formas de traballo que haberá que incorporar para ir resolvendo cousas que teñen que ver con todo isto. Pero houbo tamén cambios importantes na natureza do coñecemento, seguramente os que máis fáciles son de entender, non? En primeiro lugar, esa orientación cara á práctica profesional que decía antes, non? Que as universidades ao final non son entes que xurden aí na mitade diríamos, dunha sociedade destinadas únicamente á formación, non polo menos na formación de grado e posgrado. Podería acontecer isto, non sei, nas universidades da terceira idade ou nestes programas que temos onde os alumnos non veñen a profesionalizarse, o que veñen é porque queren formación en determinado tipo de cousas que lles gustan. Pero claro, cando unha familia trae o seu fillo a unha universidade, o que quere é que o profesionalicemos, que o deixemos preparados para poder ingresar nunha carreira profesional e para poder, de algún xeito, diríamos, integrarse adecuadamente con un bo salario dentro do que o mundo do traballo, o mundo profesional, non? E isto, cada vez, claro, significa facer esforzos de axuste. E hai algúns desaxustes tan clásicos entre nós. Lembrade, por exemplo, o que somos de educación, temos 7 escolas de educación en Galicia, de formación de profesores, 7. A 7 producindo, digamos, o de producir entre comillas, graduados en educación primaria.
Educación primaria na que nos últimos 15 anos prácticamente non ha ingresado ninguén no corpo de profesores de primaria, prácticamente ninguén, salvo nos últimos anos. É dicir, unha carreira completa que se está dando en 7 centros distintos da comunidade galega e onde non saíron plazas nos últimos 10-15 anos. Isto é un problema de axuste, é dicir, toda esta xente que nos formamos como profesores de primaria, a que se van dedicar despois? Dende logo non ao traballo para o que se están preparando, non a ese tipo de traballos. Non digo que non fora bom para eles ter unha formación universitaria, pero seguramente agradecerían máis unha formación universitaria máis vinculada a posibilidades reais, non, de traballar. Cando se lles conta estas cousas aos colegas europeos non entenden realmente ese desaxuste entre o que son, diríamos, os puntos de saída e de emprego. E, de feito, as universidades europeas en moitas ocasións o seu traballo cos alumnos continúa despois de egresados e por iso se traballa tanto cos egresados e fan un seguimento do nivel de emprego, en que nichos de emprego se colocan, quer decir, que é o que está acontecendo con eles despois de sair da universidade. Bueno, primeira cousa. Segunda cousa que ten que ver... Isto era o que querían facer antes co listado das novas titulacións e con todo este tipo de cousas que despois fracasou por razóns políticas, pero de algún xeito era o que se quería plantexar, non? A ampliación ad infinitum dos contidos, e isto é outra cousa importantísima, quero decir que seguramente un dos principios que está por detrás de toda esta historia do Espacio Europeo de Educación Superior, no que vai significar para España, é a idea de el lifelong learning, é dicir, de que a aprendizaxe se desenvolve ao longo de toda a vida, que as profesións hoxe en día non son elementos, diríamos, de formación que se poida facer nun compacto, nunha época concreta da vida das persoas, que xa queden formadas para o resto do seu exercicio profesional. Hoxe en día as profesiones están variando constantemente, están incluindo constantemente novos coñecementos, novas técnicas, novos sistemas de actuación e, por tanto, isto vai precisar un proceso de formación ao longo de toda a vida. E isto modifica moitísimo o sentido que ten a universidade. É dicir, a universidade xa non é máis o momento no que os suxeitos se forman para o exercicio dunha profesión, porque isto é imposible. É o momento no que se comeza ese proceso de formación. Que significa isto? Unha cousa máis clara de todas: non todo o que se pode enseñar ten que ser enseñado na universidade. Por que? Primeiro, porque é imposible, e segundo, porque temos para aprender todo o proceso da vida. É dicir, vamos estar aprendendo ao longo de toda a vida. Eu non teño que pensar que o proceso de formación vai acabar nos anos universitarios. O que sí teño que pensar é que somos nós os que plantamos os cimentos desa formación que os nosos estudantes terán que ir desenvolvendo ao longo da súa vida. E temos que preparalos para que iso vaya acontecendo, non? Aquela historia que había antes de que os alumnos, despois de acabar o último ano, no día de San Juan, queimaban os libros ali nas fogueiras e todo eso, que significaba algo así: xa estou farto de estudar, agora xa póñome a traballar. Agora isto xa non pode ser. Hai moitas universidades que teñen máis alumnos de posgrado que de pregrado, e hai algúns sistemas de calidade, por exemplo na Inglaterra, no que, diríamos, a avaliación que se fai da universidade é por a súa capacidade para fidelizar os seus estudantes, é dicir, para transmitirlles tan fortemente esta idea de que a formación vai continuar ao longo de toda a vida, que eses estudiantes retornan á universidade para facer cursos de especialización, para meterse en outro tipo de cousas que vai acontecendo ao longo da súa vida profesional, non? Isto relativiza moito o esforzo que temos que facer, e relativiza moito esa cantidade de contidos que cada un quere meter na súa materia. Non ten que meter todos os contidos que podería meter, ten que meter aqueles contidos que sirvan para sentar as bases que permitan ir avanzando nun proceso que o estudante continuará ao longo de toda a súa vida, non? Ben, aparte diso, pois hai moitos coñecementos dispoñibles na rede que tamén teríamos que ser capaces de preparar os estudantes para sacarlles partido, porque ao final o seu aprendizaxe, diríamos, autónomo é por donde lles vai levar. Hai moitas exixencias, diríamos, que teñen que ver coa capacidade, diríamos, dos nosos estudantes, problemas de aprendizaxe de algún xeito, a capacidade dos nosos estudantes para integrar os coñecementos que lles estamos dando, non? O sistema universitario español é un sistema tan organizado en torno
a unidades formativas simples como son as disciplinas, e estamos, diríamos, tan metidos nese esquema de traballo que calquera outra posibilidade parece fora de, diríamos, de xogo, non? Incluso a última lei que acaba de sair volve a insistir nas disciplinas e volve a insistir nunha estructura de disciplinas como estructura de organización dos planes de estudios, non? Pois sucede que as mellores universidades do mundo non están traballando por disciplinas, están traballando ben por módulos ou están traballando por competencias que implica organizacións, diríamos, do coñecemento absolutamente distinto á montaxe das disciplinas. E non sei que experiencia tedes cos vosos estudiantes, pero seguramente veredes como moitas veces eles construen o seu coñecemento de unha maneira moi simétrica a como nós, diríamos, facemos o noso ensino, a como temos estructurado o ensino. É dicir, eles a súa cabeza a dividen en compartimentos estancos, igual que están divididas en compartimentos estancos as disciplinas. Que entra o profesor da materia A, abren o caixonciño da materia A e van metendo aí as cousas que lles di o profesor da materia A. Sa el pechan ese caixonciño e abren o da materia B, que será outro profesor, outra profesora, que ven despois, e aí van metendo as cousas que el lles vai dicindo, e ven o outro, e así o que teñen é un conxunto de caixóns, que non saben conectar entre sí, porque a propia estructura do noso proceso de ensino e de formación nunca inclúe elementos de integración dos contidos. Hablo ao final da carreira nas enxeñerías cando fan un proxecto, pero é un proxecto que non están moi acostumados, porque efectivamente durante a carreira nunca se traballou en un esquema que implicara integrar coñecementos de distintas fontes, non? Hai un autor famoso na pedagogía que di que os profesores facémonos a idea de que estamos construindo o coñecemento dos nosos estudantes e que cada un de nós vai poñendo o seu ladrillo, e cada un poñendo o seu ladrillo, e poño o meu, o outro poño o seu, o outro tal, e ao final vamos construindo o edificio do coñecemento dos nosos estudantes. Diel, esa é a imaxe que nos temos do noso traballo, non? Pero claro, é demasiado inxenua, diel, porque a que teñen os estudiantes non se parece nada a esta que temos nós. Para eles o que nos facemos é tirarles o noso ladrillo, e o que teñen que facer é defenderse, porque senón algún deles lle rompería a crisma. E por tanto que van facendo fintas constantes a ver como supero a este, como paso a outro, como disimulo o traballo con este, etc. E ao final din, claro, eles xa ven que non teñen un edificio cheo de ladrillos, o que teñen un montón de ladrillos. E os que se recordan máis son dos últimos, porque os primeiros xa quedaron ali esquecidos e olvidados de todos, non? Claro, esa idea de que cada un vai facendo, diríamos, o seu compromiso e vai facendo o seu proxecto. Os modelos curriculares máis interesantes neste momento, o que máis sen dúbida é o que ten que ver coas competencias, e supoño que nos próximos anos alguén tamén no grupo dos políticos empezará a pensar nesto, pero polo menos os que se chaman currículos de integración, non currículos de justa posición, porque o que nos facemos é unir unas materias con outras, é dicir, se nos preguntamos cal é o currículo dun enxeñeiro de industriais, diríamos, pois para ser enxeñeiro de industriais tes que cursar esta materia, é dicir, é unha xusta posición de materias. Os italianos aínda son máis cachondos, eles din 25 exames, e a tomar polo saco. Quero dicir, ti, con tal de que aprobes os 25 exames da carreira, xa eres enxeñeiro de industriais, non? Claro, a historia non é así, quero dicir, un ten que ir buscando como ir unindo materias que permitan ir integrando coñecementos que un vai adquirindo nesas materias. Hai unha experiencia moi bonita que ten un nome así un pouco, o cestiño dos créditos se chama. O cestiño dos créditos significa que profesores de 3 ou 4 materias poñen os seus créditos nun cesto. Cada un deles, eu se teño unha materia de 6 créditos, poño os meus 6 créditos no cesto. Se outro ten unha materia de 5 créditos, pon os seus 5 créditos no cesto. Que outro ten 4 créditos, pon os seus 4 créditos no cesto. E despois, ao final, cada un vai dicindo, bueno, eu que deixei 6, non esquezades que eu deixei 6, e ti 4, e ti só 3, quero dicir que non somos todos iguais no reparto despois. Pero eu que deixei 6, preciso polo menos 4 para poder explicar os elementos básicos da miña disciplina. E outro que deixou 5, colle 3, a outro
que deixou 7, colle 5 e ao final quedan uns cantos créditos no cesto, que non son créditos que se perden, son créditos que se empregan ou ben para facer un proxecto que abrangue as 4 ou 5 materias, ou ben para facer un traballo, ou ben para facer algún tipo de práctica particular, pero que só se pode facer se o alumno é capaz de integrar o que aprendeu na materia A, na materia B, na materia C e na materia D. É dicir, ao final, do que se trata é de crear espacios intermedios ás materias que impliquen diríamos, o traballo conxunto sobre todas elas. Co cal evitamos moitas cosas. Un alumno non ten que facer 5 traballos para 5 materias. Con un lle basta, porque ese está servindo para as 5 materias. Os profesores temos que planificar iso ben de xeito tal que efectivamente se xa un traballo que poida ser valioso para todas as materias que estamos envolvidas dentro do proceso desa situación, non? E isto permite, ademais, sobre todo, ir, diríamos, acostumándolles a organizar os contidos non estructurados por materias en espacios, diríamos, estancos e sen relación, senón a estructurar os coñecementos como a capacidade de aplicación de coñecementos de distintos ámbitos, a resolución de problemas complexos ou a realización de proxectos ou a traballos sobre casos, etc. Isto polo que se refire a esas exigencias pluridisciplinares e tamén aos novos formatos curriculares que non dá tempo a traballar moito. Ben, e finalmente cambios no traballo a desenvolver polos profesores. Aquí aparecen algunhas cousas que teñen, non sei que ver con aspectos que sempre foron interesantes, aínda que nunca seguramente se profundizou de xeito pleno neles. Por exemplo, o fortalecemento da conexión entre ensino e aprendizaxe. Fixadevos, se eu dixera que un bo profesor ou unha boa profesora universitaria é aquela persoa que coñece ben a súa disciplina e sabe explicala ben aos seus estudantes, estaríades de acordo en que unha boa definición dun bon profesor ou unha boa profesora? Unha persoa que coñece ben a súa disciplina e que sabe explicala, que ten dotes comunicativas suficientes para explicala ben aos seus estudantes. Non sei, que pensades? Poñedes cara de póker. Pero se lle digo isto aos rectores, estarían de acordo. Isto é un bo profesor, que máis queremos? Alguén que coñeza ben a materia e alguén que saiba explicala. Así é como se seleccionan os profesores. Así é como se seleccionan. E iso é o que nos piden. Iso é o que nos piden. Ás veces nin sequera temos que explicalo, quero decir, porque non saben como explicamos, basta que saibamos ben da materia, non? Pero é que a cousa non funciona ben así, quero decir, e que a historia está en que efectivamente nos entendía, ou se entendía, diríamos, na estrutura convencional, que ensinar era distinto de aprender, e que ensinar era a tarefa dos profesores e aprender era a tarefa dos estudantes, non? E que é suficiente con que eu ensine ben, e tarefa dos estudantes é que aprendan ben, e se non aprenden ben teñen que buscarse a vida, e aí é como moitos pensan que teñen que ir a academias e teñen que buscarse profesores particulares porque o seu problema é un problema de aprendizaxe que eu non podo resolver, porque é un problema que eles teñen que resolver por sí mesmos, non? Claro, que acontece se nos din, mire vostede, que non é así, é que os alumnos aprendan ou non aprendan é un problema dos alumnos, pero tamén é un problema do profesor. É dicir, o proceso de aprendizaxe vai xestionado polo profesor e, por tanto, vai haber bons aprendizaxes ou malos aprendizaxes se o profesor traballa ben ou non traballa ben. Non será a única variable, pero é unha variable fundamental para que os alumnos aprendan. E isto en galego dice moi ben, porque en galego aprender, quero dicir, ensinar non existe, é aprender. O noso profesor aprendeunos moito. E é justamente eso, non é que nos ensinara moito, non. Fixo que aprendéramos moito. E, por tanto, non pode quedarse na idea de que el xa fixo o seu traballo ensinando e despois seremos nosos que teñamos que traballar aprendendo, non?
como non organice ben as cousas, a miña aprendizaxe vai ficar mediocre ou mediatizada, non? Os estudios que se teñen feito sobre como aprenden os estudantes universitarios teñen identificado 3 grandes grupos de estilos de aprendizaxe nos universitarios, non? Que funciona como unha especie de curva de Gauss, non? Hai estudiantes moi bons que están na parte alta da curva, dos que se di que fan un deep approach, unha aprendizaxe profunda, e que, efectivamente, eles xa poden case que traballar pola súa conta, quero decir, son moi bons estudiantes, e supoño que todos vos pertencedes a ese grupo, por eso estades aquí, non? E, efectivamente, o seu obxectivo é aprender, e son as persoas que amplían, que estudan máis, que diríamos que o que buscan é realmente conseguir unha aprendizaxe profunda das cousas, non? Na parte baixa da curva están os que se di que fan un surface approach, os sobrevivintes. O seu obxectivo é ir aprobando as cousas, ir aprobándoas, ir superando as materias, non? E ás veces o problema deles é que, bueno, non teñen recursos persoais suficientes para, diríamos, pertencer a outros grupos, pero outras veces é un problema o ben de tipo persoal, circunstancial, persoas que teñen fillos e teñen que cuidalos ou que están traballando e teñen que atender o traballo, non contan con tanto tempo para isto, e ás veces problemas de tipo institucional, é dicir, as propias institucións organizan os estudos de tal maneira que é imposible facer outra cousa que sobrevivir. Eu sempre lles digo aos meus estudantes que eu tive moita máis sorte que eles, que para min facer a miña carreira foi fácil, porque eran 5 materias, todas anuais, nas que facilmente podías ir avanzando, e non había os suspensos ni os retrasos que hai agora, non? Pero claro, os meus de agora teñen 14 materias, non se saben ni no título da materia, quero decir que ao final a propia universidade e nós non lles permitimos outra cosa que poder sobrevivir. É imposible sacar, diríamos, ter un obxectivo de aprendizaxe profundo nun contexto no que estás tan diversificado, non? E na parte central da curva están os que fan un strategic approach, os que fan un sistema estratégico de traballo, non? E estes fan con nós unha especie de negociación implícita. Eu fago o que vostede diga e vostede póñeme a mellor nota que sexa posible. Eu cambio esforzo por nota e o seu obxectivo é sacar unha boa nota. Claro, que van facer estes estratégicos? Son os que preguntan sempre, e isto vai examen? E isto canto vai valer no examen? Porque claro, o seu obxectivo é sacar a mellor nota posible e, por tanto, teñen que rentabilizar ao máximo o esforzo que van facer. Non van perder o tempo en cousas que despois non van poder, diríamos, empregar en sacar unha boa calificación, non? Pero isto, que en sí mesmo non é moi bo, dende o punto de vista da organización do ensino, deixa, como dicir, a pelota no noso tellado. É dicir, eles van facer o que nos lles pidamos. Que lles pedimos 4 traballos, farán os 4 traballos. Que lles pedimos aprenderse de memoria as cousas, aprenderán de memoria as cousas. Que lles pedimos que non sei que, harán o posible por facer iso, porque no fondo o que queren é sacar a mellor nota posible e, por tanto, responder ás nosas demandas. É dicir, que o tipo de aprendizaxe que van conseguir vai ser aquel tipo de aprendizaxe que o profesor defina, ou ben explícitamente ou ben implícitamente a través das avaliacións, non? Por tanto, claro, aí nós estamos xestionando moito o proceso de aprendizaxe dos nosos estudantes, non? Estamos dirixindo ou ben explícitamente ou ben implícitamente. Pero ten outro tipo de aspecto fundamental isto, non? E que afecta moito o que estamos traballando agora no Espacio Europeo de Educación Superior. O ensino, a actividade do ensino como actividade docente, é unha actividade que se pode desenvolver frente a un grupo. Eu podo ensinar a un grupo, pero a aprendizaxe é sempre individual. Como dicían os latinos, quod recipitur recipitur in modo recipientis, é dicir, que todo aquilo que se aprende sempre como aprende o que aprende. Por eso era tan importante a cuestión dos nosos estudantes, é dicir, non van a aprender ao meu estilo, eles van a aprender ao seu estilo. Se eu non me acomodo ao seu estilo, non podo dirixir a súa aprendizaxe. É dicir,
Eu podería facer clases para un gran colectivo, pero se quero dirixir a súa aprendizaxe, se quero supervisar a súa aprendizaxe, eu teño que chegar ao estudante individual. E este é todo o problema dos ECTS. É dicir, como chegar a saber como o estudante individual está procesando o que eu lle estou dicindo, como vai avanzando, como vai desenvolvendo os coñecementos. E isto, efectivamente, con clases tan grandes é imposible facer e temos que organizarnos de outro xeito. E por iso, a través dos ECTS, o que se está intentando programar é un tipo de acción que non se centre no ensino, que se centre na aprendizaxe. Que este é un dos leitmotivs de todo o proceso de converxencia neste momento. É dicir, un dos principios deste papel noso é que vamos ter que chegar aos estudantes particulares, non? A traveso das titorías obrigatorias, a traveso da supervisión do traballo dos grupos, etc. Non? Era gracioso porque unha das cousas que se lles decía xa dende o comenzo de todo isto aos vicerrectores era que tiñan que comenzar co eurotabicado. É dicir, cambiando os tabiques das universidades. Xa non precisamos tantas aulas de tantísima xente, podemos manter algunhas, porque tamén as leccións magistrais poden manterse en algún sentido, pero temos que ir facendo espacios máis pequenos para traballar con grupos máis pequenos, en forma de seminario, en forma de taller, en forma que me permita realmente ir supervisando como cada quen dos meus estudantes vai desenvolvendo a súa aprendizaxe. Tamén por eso a importancia das guías, a importancia de todos os sistemas que vayamos tendo para ir orientando esa aprendizaxe. Ben, como vexo que algúns non estades moi de acordo, a ver se termino pronto para que poidamos discutir un pouco isto. Cambios xerados dende fora. O grande problema que estamos tendo na universidade neste momento para iniciar innovación é que os profesores estamos excesivamente cargados de cousas, non hai tempo para facer reunións, non hai tempo para non temos tempo, todo é time consuming que din os americanos, e dá o mesmo, quero decir, se un está facendo traballos seus, se está facendo asesorías, se está traballando con non sei que, con grupos de non sei que, é dicir, ao final o que non temos é tempo. E estas son cuestións que, en definitiva, van a afectar de un xeito importantísimo tamén a posibilidade de manter unha docencia rica. Cuestión que vai afectar tamén a aquelas universidades que teñen moitos profesores asociados, que están traballando e que son profesionais fora da universidade, que veñan a traballar un certo número de horas dentro da universidade e cos que efectivamente é máis difícil incluílos nun proxecto para que teñan tempo suficiente para poder estar aí, non? E isto que eu entendo que son profesores fundamentais, é dicir, que aportan moitísimo a formación dos nosos estudantes, os asociados, polo menos os asociados clásicos, non? Os que son profesionais recoñecidos. Unha concepción máis pastoral do rol docente, isto que pon moi nerviosos a moitos profesores que pensan que non temos que resolver os problemas dos nosos estudantes, pero efectivamente a idea pastoral no sentido, non sei, máis inglés, non tanto como, porque aquí como isto vinculamos moito a oscuras, a cosa da pastoral, pero non ten moito que ver con eso, ten que ver co seguimento que se pode facer do traballo dun estudiante, non? Que un estudiante poida ter un tutor, profesor que lle vai seguindo non somente na súa materia, sino na súa aprendizaxe, un interlocutor, un mediador coa institución, alguén que de alguna maneira está tamén orientándolle dentro do traballo que teñen que facer, non? Afortunadamente os nosos estudantes sobreviven, pero algunos malviven e acaban a carreira universitaria sen moito apoio por parte da institución, non? Eu lembro os meus tempos de director do ICE en Santiago, cando recibía os alumnos que viñan a facer o CAP e que, por tanto, eles xa tiñan rematado todos os seus estudos, diríamos, oficiais, xa pasaran pola escola infantil, pola primaria, pola ESO, polo bacharelato e pola universidade, xa estaban ao final de todo. Eu sempre lles preguntaba, vamos a ver, e para vos, cal foi a parte máis importante, cal a etapa máis importante de toda esta experiencia vosa escolar? Que pensades que dicían?
unha cousa estaba clara: ninguén mencionaba a universidade, ninguén. Cousa que é ben frustrante para quen ama a universidade e ama o traballo que está facendo nela. É dicir, pasaron por nós, como se di, da concepción da Virxen, como o sol que atraviesa o cristal sen manchalo, sen rompelo, quero decir, igualiños. E a máis de iso, poñíanos a parir, quero decir, non saben nada, non ensinan nada, non te aportan nada. Ao final foron 5 anos perdidos, decían algúns máis tráxicos, e os outros, pois 5 anos no que sei algunhas cousas máis, pero dende logo o impacto persoal que fixeron sobre mí foi cero. E isto ten moito que ver coa visión que podamos ter, diríamos, do papel da universidade, se na universidade teñen que formarse, se é un período de formación, se só é un período de instrucción, de aprender cousas, se teñen que, en que tipo de cousas teñen que formarse os nosos estudantes, non? E isto, pouco a pouco, claro, eu creo que vai entrando na idea. Por exemplo, eu teño claro que un ano fora da universidade nun programa Erasmus forma moitísimo máis do que poderían formar 5 materias ou 7 materias que poidan facer aquí. Por eso, xa dende que eu fui un coordinador desto en Santiago e que me viñía un profesor a decirme: pois non lle convalido esta materia porque non deu o tema 15. Home, por Dios, un tipo que se pasou un ano fora comendo comida que non lle gusta, falando unha lingua que non é a súa, e vestía a decir que non deu o tema 15 da túa materia. Isto é como ter o chip estropeado, quero decir. De que estamos a falar? Quero decir, cando un está falando de formación universitaria, do tema 15 da túa materia, ou de persoas que se están formando, que se están educando, que se están desenvolvendo para, non sei, pois isto que estamos dicindo, para poder afrontar problemas e cousas que están acontecendo, non? E isto, seguramente, en moitas destas cousas os alumnos precisan unha certa orientación, e máis agora que son, eso sí, máis infantiles do que éramos nós, tiveron unha vida máis fácil, seguramente, e cando chegan á universidade, algúns deles teñen certos problemas para afrontar, diríamos, os grandes retos que a universidade lles pode poñer, non? Bueno, presión hacia a colaboración e integración institucional, esta é outra das historias que cambia totalmente, e isto que moitos se resisten. Aquí os máis vellos son os que temos máis problemas para eso, non? Estamos moi acostumados a facer da nosa capa un sallo, e eu lembro nunha destas reunións da Comisión de Calidade que estaba o vicerrector con nós e lle chamaron por teléfono, e saiu a atender a chamada, e cando volveu falou para nós, para decirnos, era unha chamada, non direi da facultade, dunha facultade, da Comisión de Plan de Estudios dunha facultade, que me chama o coordenador da comisión para decirme que hai un profesor na facultade, un catedrático, que lles pasou un papeliño dicíndolles a Comisión de Plan de Estudios que non lle importaba moito o nome que lle puseran na súa materia, que poderían poñer o nome que quixeran, non? Que tampouco lle importaba moito se o poñía no primeiro curso, no segundo, no terceiro, que isto le daba igual, que non iba a facer problema, e que nin siquiera pensaba loitar polo número de créditos que tivera a materia, que eles axustaran as necesidades que poideran ter. Ahora, que superan unha cousa, que el seguiría ensinando as mesmas cousas que ensinaba antes. É dicir, que lle importaba un bledo o proxecto da facultade. A cuestión é que el non pensaba cambiar nada do que estaba facendo, non? Isto que para moitos profesores foi sempre, diríamos, a rentabilidade que sacaban a esa idea da liberdade de cátedra, etc. Bueno, este profesor, por suposto, a facultade non lle aceptou o programa que presentou, lle rexeitaron o programa, foi a xuicio e levou a facultade a xuicio, e o xuez lle botou tal bronca na sentencia, que supoño, sendo catedrático xa casi lle botou tal bronca na sentencia que seguro que non se lle ocurre outra vez máis, diríamos, permitirse ese luxo. Pero iso fan moita xente sen decirlo, quero dicir, el tivo a ousadía de decirlo, pero canta xente, a súa materia que tiña outros créditos pasou a ter 4, pero sigue tendo o mesmo programa que tiña coa de 8, non? E tanto ten que se diga que o noso perfil profesional quiere destacar este tipo de competencias, para algúns eso é como se fora papel mollado, porque eles na súa clase van seguir facendo o traballo que estaban
estaban facendo. Esa idea da colaboración, da integración institucional, isto seguramente vai ser o que máis nos va a costar a nós, pero aí vai radicar a posibilidade de poder facer un cambio, non? Eu sempre digo, os procesos de cambio institucional se moven a 3 niveis, non? De cambio da docencia. A nivel legal, bueno, aí como os cambios veñen forzados non tenemos máis remedio que aceptarlos, non? Se cambian o listado de titulacións, que agora xa non se vai cambiar, pero se cambian os criterios de acreditación das titulacións, se cambia o sistema de selección do profesorado, se cambian os sistemas legais e normativos, pois se iso cambiará e teremos que aceptarlo, non? O problema está cando os cambios sí dependen de nós. E entonces aí, e sobre todo no nivel institucional, porque claro, tamén dependen de nós no nivel máis privado das nosas clases ou dos nosos laboratorios. Pero estes son cambios menores. Os cambios fundamentais son os cambios institucionais. E os cambios institucionais, se seguimos aplicando a mesma lógica que estamos aplicando hasta agora, son sempre cambios para peor. E sucesivamente, cada vez que hubo un cambio a nivel institucional, foi para peor. E isto que está acontecendo cos planes de estudio. E, claro, unha facultade que para montar os seus planos de estudio monta unha comisión e a esa comisión cada departamento envía os seus representantes e os arma hasta os dentes e lles dá a consigna: como perdades un só crédito, seredes queimados nunha fogueira pública. O cal, xa teñen claro que é o que teñen que facer na comisión, é dicir, loitar hasta o máximo para que o seu departamento non perda un crédito. O que significa o nivel de cambio será 0. Pero seguramente hasta será para peor, porque ao final, como temos que repartir a tarta, é máis difícil repartir, pois iremos facendo trociños máis pequenos que o que fomos facendo ata agora, non? Materias que tiñan 9 créditos pasan a ter 4, porque así xa se poden repartir entre máis persoas. E deste xeito, ao final, cada vez o sistema, diríamos, é moito peor, porque non estamos atendendo realmente o que ese sentido de colaboración e de integración institucional, non? Por eso digo, unha das consecuencias principais que vai ter todo este proceso de Espacio Europeo de Educación Superior é que temos que dar un salto atrás, que veremos como damos, da LRU para atrás. A LRU consagrou os departamentos e destruiu as facultades e os centros. E agora temos que voltar a recuperar as facultades e os centros porque os departamentos fan imposible un deseño de un proxecto institucional. Sabedes que ten acontecido en Portugal? En Portugal, algunhas das carreiras que foron avaliadas últimamente por avaliadores europeos, nunca portugueses, foron avaliadas negativamente por un motivo. Non podemos avaliar positivamente esta titulación porque participan nelas 7 departamentos e é imposible que unha titulación con 7 departamentos funcione. Eu lles decía, pois habería que comunicar a estes avaliadores que a miña ten 32 departamentos que funcionan, casi tantos como materias, non? É dicir, efectivamente, se os departamentos van a defender o seu espacio, diríamos, de poder, é imposible que poida haber unha coordinación, que poida haber un deseño válido do que un plan de estudios nese sentido. E este outro tipo de... É dicir, eu non son unha persoa que ten que desenvolver o seu proxecto persoal cos estudantes. Eu formo parte de un equipo que desenvolve un proxecto institucional. Non teño que correr os 1500 kilómetros como facendo unha carreira individual. A miña é unha carreira de relevos. Eu teño que coller os estudantes nun punto, correr con eles a parte que me toca correr e darlle o testigo que ven despois. De maneira tal que, efectivamente, o que eu faga ven condicionado porque o que fixeron os que estaban antes, e eu estou preparando os estudantes para o que van facer os que veñen despois. De xeito tal que, ao final, todos estamos metidos nese proxecto no que, diríamos, a institución ten que comprometerse. Ben, e como se construe isto dende a perspectiva das competencias? Que tipo de competencias están considerando neste momento, non? Parece claro que hai 3 grandes ámbitos no que as persoas, os profesores, deberíamos ter formación, non? Unha formación disciplinar, por eso decía antes, é importante a formación disciplinar, pero non é o único elemento de formación que nos precisamos, non? Vamos precisar tamén unha formación que teña que ver
coa pedagogía, coa aprendizaxe. Se eu decía antes, eu para ensinar non teño que saber nada da aprendizaxe, pero se teño que dirixir a aprendizaxe dos meus estudantes, algo teño que saber de como os estudantes aprenden e que tipo de cousas están afectando o seu modo de aprender, e cando é que aprenden millor, cando é que aprenden peor, que tipo de cousas lles están afectando a súa forma de organizar os coñecementos, etc. E isto é algo que temos que aprender, non? E despois está a propia formación persoal. Estáse a falar moito últimamente nas características, diríamos, actitudinais dos nosos estudantes. Os profesores falamos moito de que os nosos estudantes teñen pouca motivación para o estudio, que teñen actitudes pouco positivas, actitudes pouco colaborativas, etc. Habería que mirar o mesmo con respecto aos profesores. É dicir, que tipo de actitudes temos os profesores? Temos realmente actitudes colaborativas? Temos esa capacidade de sensibilidade de cara aos estudantes e as súas necesidades, o que eles están pedíndonos, etc. Ese tipo de formación persoal. Xa sabedes que o mundo da educación, incluída a educación superior, é un mundo de xente moi pirada. Hai moita xente que está pirada. Algunos xa estaban antes de ser profesores, pero outros fixéronse, quero decir, quedaron mal despois de ser profesores. E hai moita xente con depresión. En Francia teñen psiquiátricos, clínicas psiquiátricas especializadas en profesores. Quero decir que unha... Pero este tipo de cuestións, para moitos estudiantes, é problemático. Quero decir que un profesor que non te atende, ou que te desprecia, ou que non sabe moi ben como dialogar contigo ou como manter un tipo de contacto contigo enriquecedor, etc. En ese sentido, tampouco nunca, e claro, aquí é moi difícil, supoño que isto pasa como en todas as profesións, pasa o mesmo nos médicos, nos arquitectos, nos funcionarios, en todos, ¿no? Que hai, pero aqueles que temos que ter contacto con clientes, neste caso os nosos estudantes, pero sobre todo con clientes nas que a relación de poder é moi asimétrica, é dicir, no que nós podemos influir neles moito máis do que eles poden influir en nós. En ese tipo de cuestións, as características persoais acaban sendo moi importantes. Eu sempre, non dá tempo, pero se faláramos dos profesores ou profesoras que vos recordades con máis cariño das vosas carreiras universitarias, veredes que en moitos deles o que fai que sexan recordados con cariño non é o seu coñecemento da disciplina, son as súas características persoais, é dicir, a súa capacidade de empatía cos estudantes, a súa capacidade de motivar, a súa capacidade de estimular, de facer cuestionarse cosas, etc., que ten moito que ver con, diríamos, o coñecemento persoal e o estilo persoal de traballo que poidan ter eses profesores. De todos os xeitos, non é moi fácil meterlle o dente a isto. Que significa profesor competente? En Inglaterra, para que teñades unha pequena idea, a avaliación que están facendo dos profesores, para ser profesor universitario xa tes que ser profesor competente, o que significa que exixen un certo nivel de coñecemento básico de todo o que os profesores teñen que saber, non? E eles analizan esas 5 grandes competencias. A competencia, perdonadme, non sei apagarlo, a competencia de organización, que é o que nos chamamos como competencia de planificación. É dicir, saber planificar un curso, saber montar a túa disciplina, saber facer este tipo de cousas ben, non? Por iso nos comezamos tamén co tema das guías neste proceso do espacio europeo, por esa competencia que, dende o meu punto de vista, é unha competencia básica. Está despois outra competencia, que é a competencia de presentación, que ten que ver con todo o que é a capacidade de presentar os contidos, de comunicalo ben, etc. É un tipo de presentación que ás veces non é verbal necesariamente, que pode ser a través da creación de materiais, a través deste tipo de cousas, non? Pero fixadevos que hai outro tipo de cousas que teñen que ver coas relacións entre os profesores, ser capaz de traballar en equipo, ser capaz diríamos, de manter boas relacións cos estudantes, etc. As titorías e apoios, o modelo inglés é un modelo moi titorial, de maneira tal que para eles é moi importante que un profesor saiba supervisar o traballo que está facendo un grupo de estudantes, e a avaliación.
5 competencias básicas para calquera que queira entrar na universidade. Saber planificar a súa materia, saber defenderla, saber presentar ben os contidos, saber manexarse cos contidos, as relacións interpersoais, a titoría con respecto aos estudantes e a avaliación. Claro, a medida que un vai entrando na universidade e quere ter, diríamos, o grado de excelencia, o que tamén aquí de excelencia curricular que a Xunta nos quere premiar e todo isto, ali é un grado académico no que un pode conseguir, non? Este profesor excelente, bueno, pois ten, ademais das competencias anteriores, outro tipo de competencias, non? As anteriores, pero en grado máis elevado, obviamente. Ten que saber mellor como desenvolver ese tipo de cousas, non? Pero, ademais, a capacidade de reflexión sobre o que está facendo, non? Isto de, en moitos sitios levan o portafolio docente, en outros sitios pois se traballa sobre observación das clases dos profesores e eles mesmos van sabendo que tipo de cousas están facendo, etc. A innovación, a capacidade de desenvolvimento curricular, organizar cursos, desenvolver mellor a súa materia, participar na organización dos planes de estudios, etc. A investigación pedagóxica, como ir, diríamos, investigando no propio traballo que eles están facendo, non? Os profesores universitarios somos especialistas en investigación, por definición, non? Pero poucas veces investigamos sobre o que nós mesmos estamos facendo, non? En algúns países existe o doble doctorado xa para estes profesores excelentes, e algúns profesores optan polo doble doctorado, non? E doble doctorado significa que un é doctor en química, porque é profesor de química, pero ademais é doctor en ensino da química, é dicir, el seguiu facendo cursos de formación, etc., e ao final acaba facendo tamén unha tese que ten que ver, ou un estudio que ten que ver con como ensinar a química na universidade, que tipo de cousas teñen que ver con, desde preparar materiais hasta calquera das cousas que se poidan estudiar, pero con respecto ao ensino da química, non? E isto se está facendo moito, por exemplo, na Universidade de Alicante neste momento. En Alicante, pois non sei, Alicante será unha universidade como Santiago, non sei, 2000 e pico profesores. Pois o ano pasado estaban participando en proxectos de investigación pedagóxica dentro da Universidade de Alicante en torno a 700 e pico profesores, non? O que significa que teñen aberta toda unha liña de traballo no que, ao final, saberemos moito máis, porque agora o problema moitas veces é que non sabemos moito de como aprenden os nosos estudiantes, de que tipo de cousas poderían mellorar a súa aprendizaxe, que poderíamos facer no ámbito de cada materia, porque é moi distinto aprender en Belas Artes que aprender nunha enxeñería, que aprender nunha materia de química ou aprender en Dereito. Pero isto saberemos de que maneira cos estudiantes actuais poderíamos optimizar as condicións de aprendizaxe na medida que vayamos estudando isto, e para iso se precisan tamén investigacións, se precisan estudios máis sistemáticos que vayan afrontando este tipo de cosas, non? E, finalmente, xa digo, o liderazgo do grupo, de ser capaces de liderar grupos, etc., nese sentido. Ben, as competencias que no meu libro de competencias e o programa de formación de profesores que estamos facendo tamén en algunhas universidades está basado en 10 competencias básicas a traballar cos profesores, non? E sobre esas 10 competencias se montan os programas de formación dos profesores. Non son moi distintas as que vimos. A primeira é planificar o proceso de ensino-aprendizaxe, é dicir, saber planificar o propio curso, saber planificar o traballo que un está facendo, non? A segunda ten que ver con como seleccionar e presentar contidos disciplinares. Isto é tamén unha competencia importante neste momento, porque hai que facer unha forte selección. Un non pode incluir todos os contidos que están disponibles, ten que ser capaz de como facer unha boa selección deses contidos. Había un profesor americano que decía que esta era a competencia principal de un profesor, saber que contidos son interesantes para os seus estudantes e que contidos son suficientes, non? E esta é tamén unha das competencias máis pobres neste momento, diríamos, no contexto universitario español. Eu estaba na comisión do Ministerio que traballou sobre o tema da renovación das metodoloxías e fixemos algúns seminarios en Madrid sobre este tema, e en un deles truxemos o responsable da educación superior en Europa, no espacio europeo. E unha das cousas que dixo na conferencia, que, bueno, non xa sabíamos, pero moita xente se nega a entender, dice que o gran problema que ten o sistema universitario español, en parte o italiano e o portugués, pero que non teñen os outros sistemas de Centro e Norte Europa, é que nós temos excesivos contenidos
nas nosas disciplinas, excesivos contenidos. E que eso significa que carreiras que duran 5 anos, os alumnos tardan en facelas 6, 7 e 8 anos, non? E que isto significa que efectivamente non son, para cando un estudiante español, decía el, acabou a súa carreira, ao seu grado, o seu competidor francés, o seu competidor alemán ou holandés xa fixo un posgrado e xa ten un ano máis de experiencia laboral, o que significa que non está en condicións de poder competir con eles, porque, diríamos, o proceso que nos estamos seguindo é de encher excesivamente de contidos os programas que estamos facendo, o que está dificultando realmente isto de que un estudiante medio poida sacar unha materia no tempo disponible desa materia, que é o que os ECTS veñen un pouco a recordar, non? O terceiro é o que ten que ver coa comunicación e as competencias comunicativas, saber ofrecer informacións e explicacións comprensibles para os nosos estudantes. A cuarta competencia ten que ver co manexo das novas tecnoloxías, cousa bastante fácil de entender. A quinta competencia, que será que comecemos a manexar agora. Algunhas autonomías xa comenzaron un programa desto a través das axencias de calidade nas universidades, xestionar as metodoloxías de traballo didáctico e as tarefas de aprendizaxe. As universidades teñen que entrar moito máis por la liña de metodoloxías basadas en problemas, basadas en casos, basadas na elaboración de proxectos, etc., moito máis que no sistema que estamos agora mesmo, non? Relacionarse constructivamente con os alumnos, é dicir, todo ese tipo de cousas que teñen que ver con unhas boas relacións cos alumnos. O tema da titorización, que outro vai ser unha das prioridades para os próximos anos, tamén o traballo cos alumnos, sobre todo cos alumnos que veñen a primeiro curso das carreiras, e como desenvolver con eles traballos de titorización, pero tamén titorizar aos colegas, non somente aos estudantes, quero dicir, tamén como os profesores noveis na universidade non simplemente son, diríamos, empuxados ao abismo marino a ver se se afogan ou sobreviven, sino que teñen a posibilidade de ter a axuda e apoio de persoas con máis experiencia na universidade e coa posibilidade realmente de poderlles aportar e axudar nestes momentos iniciais, non? A capacidade de avaliar. Avaliar é unha das cousas máis importantes que acontece na universidade e unha da que o profesor universitario está máis floxo. Fixeron unha investigación no Distrito Universitario de Madrid, nas 8 universidades que ten o Distrito Universitario de Madrid, avaliando os exames que se poñían nas universidades, con unha cifra realmente escandalosa. Case que o 90% das preguntas dos exames das 8 universidades eran preguntas de memoria. É dicir, os alumnos podían respondelo simplemente acudindo a procesos de reproducción de cousas que tiñan na memoria, non? Isto, claro, está reñido con calquera tipo de plantexamento que teña que ver con os modelos modernos de traballo, non? Algunas preguntas tan estúpidas como preguntar punto 2 do tema 4. Podedes figurados un profesor que pregunte nun examen punto 2 do tema 4? É dicir, que tipo de imaxe ten na cabeza de como os estudantes teñen que aprender? Pois deses había moitas preguntas así de estúpidas, non? E iso na carreira de psicoloxía, que tamén chama máis atención, non? Bueno, a novena competencia é a que ten que ver con reflexionar e investigar sobre o ensino, que era un pouco esa idea de como proceder a procesos de millora, como saber os puntos fortes e os puntos débiles que podemos ter na nosa carreira, etc. E a última, que ten que ver con esta implicación institucional que vai requerir a elaboración de proxectos e o traballo sobre este tipo de iniciativas que cada vez teñen que ser máis de tipo institucional. E isto, bueno, pois, en definitiva, é un pouco repetir o anterior. Isto significa que a carreira docente do profesor universitario é a carreira dun profesional do ensino, non só un profesional da súa materia ou da súa especialidade, e que, o que decía antes, a formación é un proceso estratégico tamén para os profesores, e que ao final a presión pola calidade é unha presión, diríamos, que vai vir dende moitos frentes, non? E aí é onde habería que falar dos modelos de formación que están funcionando ben
nos estudios universitarios e nas carreiras universitarias, non? Hai estudios basados no apoio mutuo, onde os senior teachers, as titorías, etc., están funcionando ben estes modelos de formación. Hai modelos basados en programas de investigación-acción, elaboración de materiais, estudio de certas variáveis, de motivación, de emprego, de manexo de certos conceptos, etc. Hai modelos basados no enriquecimento doctrinal con moitos cursos e talleres deste tipo, e tamén con manexo de bibliografías especializadas. Ao final, o profesor universitario, un profesorado que está moi acostumado a traballar con libros, en modelos basados na reflexión, non? E despois está este modelo, xa acabo, este modelo que é o que estamos intentando que se incorpore as universidades e que xa está en marcha en varias universidades, non? Veño propoñendo dende hai varios anos e xa en algúns casos xa se está desenvolvendo. A historia está que neste momento as universidades están ofertando cursos aillados en moitas delas, non? En poucas ocasións estes cursos teñen unha estructura integrada como un plan de formación, máis ben aparecen como cursos aillados, tamén un pouco reflexo do que é un currículum tamén formativo de xusta posición. Ben, sabedes que os ECTS son sistemas de contabilización de horas, de esforzo, etc., pero é tamén un sistema de acumulación de créditos. Un vai acumulando créditos, non? Que significa isto? Significa que os cursos que se van ofertando de xeito aislado e que os profesores poden escoller teñen o seu valor en créditos, e cada profesor vai conservando o valor en créditos dos cursos que fixo, non? Ese valor en créditos, cando alcanza o valor que exixe en créditos unha maestría, acaba convertíndose en maestría. Engádese unha memoria, que todas as maestrías exixen a memoria, e o profesor que foi acumulando cursos aillados, coa súa memoria obtén o título de a maestría en docencia universitaria, non? Maestría en docencia universitaria que, como digo, vai ser obrigatoria en poucos anos, non? En poucos anos. Sobre todo para os máis xóvenes. Os vellos xa pouco poden facer con nós, quero decir que... Pero esa maestría é fácil de conseguir porque agora moitísima xente está facendo moitos cursos, non? E unha maneira de rendabilizar o curso non só polo que aprendes dentro do curso, sino porque ademais isto te vai preparando para unha maestría. A súa vez, a través da maestría eu vou adquirindo novos créditos, e eses novos créditos sirven para o doutorado en docencia universitaria, é dicir, eu vou acumulando os elementos que vou aprendendo, que vou recibindo no momento da maestría, elaboro o DEA, a memoria da propia maestría xa pode servir como DEA no modelo actual, diríamos, do Espacio Europeo de Educación Superior, e o único que me falta é facer unha tese, un traballo de investigación máis serio sobre algún dos problemas do ensino dentro do meu campo de traballo profesional, non? É dicir, que a adquisición deste segundo doctorado, estou seguro que en moitos de vos non sería nada difícil, porque, en definitiva, xa tedes feitos moitos cursos, eses cursos teñen un valor en créditos, ese valor en créditos se pode rendabilizar para a obtención dunha maestría, e da maestría non sería difícil pasar ao doutoramento na didáctica ou no traballo dentro da propia especialidade. E isto era o que neste pouco tempo podería contaros. Moitas gracias pola vosa atención, e a ver se hai alguna cuestión que valga a pena discutir.